Vamos presentarvos o noso instituto. O noso instituto ten unha sección plurilingüe polo que damos sociais en francés e proxecto interdisciplinar. O noso instituto ten unha torre que se ve desde toda a Coruña, é moi característica do instituto, e ten a aula de música e a cafetería de baixo. A ela podese acceder por un paseo de cristal que vese toda a Coruña. O noso instituto está moi entre toda a cidade, polo que non falamos habitualmente galego, case ningún. Pero na clase con vos intentaremos falar o menos posible. Que máis? Non sei que máis decir. A nosa aula está decorada porque Está decorada por nós, con a axuda da profe decoramos e puxamos todos os gorchos. Estamos desexando verbos. Ola, somos Miris Vidal Vázquez, son de primeiro ESOA, teño 12 anos e son unha das poucas galegofalantes deste instituto e síntome moi orgullosa por ello. Ola, chamome Miguel, teño 12 anos e son baixa, ainda que odio que mo recorden e gústame moito os xogos de ordenador, os videoxogos e os cómics, especialmente os manga. Ola, chamome Silvana, teño 12 anos, son de Bolivia e gústame moito o heavy metal e o manga. Ola, son Rodrigo Iago Pérez, gústame moito imitar os famosos. Ahora non vou poñerme a invitar a famosos porque é un vídeo cortiño, entón cando veñades, se queredes, preguntade por mí e saberme a invitación. Ola, chamome Manuel, son do IES Miravilas e teño ganas de vomitar. Ola, son Iker, xogo baloncesto e teño 12 anos. Son Andrés, gústame tocar a guitarra eléctrica e son dos galegos falantes da clase. Son Dani, teño 13 anos e son de Brasil. Ola, chamome Ellen, teño 13 anos, son de Brasil e gústame moito os mangas. Ola, chamome Óscar Vázquez Pintor, teño 12 anos e gústame os videoxogos e tamén ler e xogo o balonmano 2 veces a semana. Ola, chamome Marcos, vou en primeiro do Instituto Neira Vilas, gústame a natureza e o fútbol. Ola, chamome Andrea, teño 13 anos, nací na Coruña e teño moitas ganas de coñecer. Ola, chamome Laura Sabina Mía Pereira, teño 11 anos, nací en Brasil e as novas tecnoloxías. Ola, chamome Andrea Ares Montes, vou a primeiro B da ESO, teño 12 anos, gústame cantar e bailar e pasar o tempo coas miñas amigas. Ola, chamome Andrea Barciagueiro, teño 12 anos e gústame facer judo. Son Candela Pérez, teño 13 anos, a Argentina e gústame moito a música. Eu son Brian. Saúdovos desde o Instituto IES Neira Vilas en Perillo Oleiros, a Coruña. Vou vos falar de cando ides vir aquí ao noso instituto para pasar un día con nós. Un día no que vamos facer varias actividades e pasalo moi ben. Agora vou vos pasar coa miña amiga Irene. Ola, eu son Irene, espero que non rechacedes a nosa invitación e que os gusten as nosas instalacións. Están moi preto do mar e temos moi boas vistas. E agora vamos a presentar os compañeros da clase de primeiro B. Ola, eu chamome Ale. Ola, son Dani e teño frío. Ola, son Pablo e gústame facer surf. Ola, son Karen e me gusta cantar e bailar. Ola, son Malena e gústame tocar a guitarra e estar con meus amigos. Ola, son Luís e fago vela. Ola, son Juan e gústame a fotografía. Ola, son Lucía e cántame ler e tocar a flauta. Ola, son Antía e gústame nadar, bailar e tocar a guitarra. Ola, son Iván e gústame xogar o fútbol. Ola, son Rosa e gústame xogar o fútbol. Ola, son Hugo e encántame o remo.
Hola, son Isabela, encántame tocar a guitarra. Hola, son Lupita y me encanta nadar. Hasta pronto. Adeus. Nós somos a mitad de primeiro A. Parece que vamos a facer un intercambio con vos e queríamos dicirvos que estamos encantados de que viñades e que nós normalmente falamos castelán, pero cando viñades seguide falando galego porque así practicamos. Hola, son Alberto, invitámosvos a vir ao Instituto 9 de Maio. Esperemos que vos guste o Instituto e seguiremos en contacto a través de internet. Chámome José Antonio, o noso colexio está dentro de A Coruña, Perillo. Non compades nada que botame a min a culpa. E agora os meus compañeiros van se presentar. Hola, chamo Adrián, o meu xovi é o sur. Hola, chamo Milene, e o meu xovi é o esquerdo. Hola, chamome Jorge e o meu hobby é o fútbol. Hola, chamome Steven e o meu hobby é o fútbol. Hola, chamome Alberto e xogo ao fútbol. Hola, chamome Pablo e o meu xovi é o fútbol. Hola, chamome Pablo e me gusta o fútbol. Hola, chamome Samuel e me gusta o fútbol. Hola, chamome... Hola, chamome Gabriel e o meu xovi é xogar ao fútbol. Hola, chamome Alejandra e gustame bailar. Hola, chamo Mariana e gustame ir de compras. Hola, chamome María Gabriela e me gusta estar con mis amigas. Hola, chamome Luis e o meu hobby é corremos.